Hoxe en Galegos no Mundo visitamos a segunda cidade máis poboada da Alemanha, Hamburgo. Debido á importancia do seu porto, foi nomeada a Porta do Mundo e a mestura de edificios clásicos e contemporáneos convertena nunha das urbes máis fermosas de toda Europa. E aquí tamén hai galegos. Benvidos a Hamburgo. Ich mir heute merken kann, ist die gestern mit dir. Temos tamén o queixo San Simón afumado, que agora mesmo está agotado, non sabía que viñades, senón tería todo aquí un pouco máis preparado. Eu quería ir para Londres, pero miña non me deixou. Me dixo que a Londres nada, que a Londres iban a servir. Eu que serví non iba a servir a nadie. E viñen de modista, Mónica, na miña vida collín unha julla na man. E viñen de modista. Aquí puedes encontrar de todo, desde sexo hasta casinos, hasta teatros, óperas. Este é o símbolo de Hamburgo, é o aguador que repartía auga para agua potable para todas as casas de Hamburgo. Fan todos os brans estes espectáculos de luces con música. Está sempre chulísimo e moita xente que vai ben vir aquí todos os brans. Cando teño un pouco de morriña veño aquí, temos tamén a Ponte de Radio, por alá, Toralla, desa pura imaginación. Hamburgo ten un dos portos máis importantes de Europa. Teresa Souto marchou da Coruña hai 41 anos e nese tempo viu como foi cambiando a cidade arredor do río Elba. Hola, Teresa! Hola, Mónica! Benvida a Hamburgo. Son Teresa, son da Coruña, levo 40 anos en Hamburgo, estou retirada. Aquí estamos o que se chama Speicherstadt, en alemán, é a antigua ciudad almacén de Hamburgo. Isto é un porto franco. En ese día aquí había que pasar esta fronteira. Hoxe fixeron unha ciudad nova, que logo vamos a vela, e todos estes almacéns que ves por aquí, todo isto iba con canales, todo está rodeado de canales, Hamburgo. E os barcos entraban e servían os almacéns pola parte de atrás que teñen un estilo grúa do ano da pera, que é onde subían todos os materiales para exportación e importación. E os edificios esos que ves por aí tan bonitos, todos son os orixinais. E siguen funcionando, Isto sigue sendo Porto Franco, pero que pode entrar a xente. Hai moita gastronomía, hai museos, hai hoteles. Hamburgo está rodeada toda a ciudad de canales. E por si non o sabedes, que seguro que non lo sabes, Hamburgo ten máis pontes que Ámsterdam e Venecia xuntos. Que me dis? 2.300 pontes ten Hamburgo, porque está rodeada de dous ríos, o Alsta e o Elba. Entonces, a Ciudad Bella, que a Ciudad Nova e todas as barriadas están unidas por pontes. E de aquí, ahora vamos ao último ponte da Ciudad Bella e xa tiramos para a Ciudad Nova. Galegos no Mundo, willkommen in Hamburg. Die 40, ledig weiblich. Ständig ruft mich jemand an. Komm sie noch mit auf ein Bierchen. Weil weiß genau, ich kann. Na zona nova fixeron o que é a Hafen City, que lle chaman Ciudad do Porto de Hamburgo. Todos son ou ben industriales, oficinas, apartamentos de lujo, hai varios hoteles. E aquí a ser moi barato a vivenda, non? Aquí, bueno, bótalle 5, 6, hasta 8.000 euros o metro cuadrado. Mira, esta ponte... Estos pontes son os que dividen, que che dixen, nos últimos canales, todos os canales do porto son flotantes. Cando sube a marea que ven do mar do norte, os pontos suben. Inúndase moito Hamburgo? No, Hamburgo xa deixou de inundarse porque todo o porto está cerrado por comportas. Que se sube moito a marea, cerran-na. Entonces, a ciudad non lle toca nada. Tamén hai estos coches. Estos coches tamén son de alquiler. Mira, sí? Sí, mira, igual que as bicicletas que hai ahora en Sevilla, en Santiago, e tamén as hai en Hamburgo. Mira, esto, che dan compras unha chip, que non sei como se di, vela, tes aquí esta chip. Sí, un chip. Entonces, con esta chip, o pos aquí, que pone está libre, facho frei, pone está libre o coche, entonces lle pos, colles os teus datos e abres o coche. O colles e o podes deixar todo pola ciudad do anillo 2. E vale 30 céntimos por minuto. Está ben.
E o deixas donde queiras e vas e ves pola capital no coche. Está fenómeno. E ti tes bicicleta tamén? Oi, sí, eu fago todo na bicicleta. Todo? Aquí todo. Eu vou á compra, vou ao deporte, a traballar non porque vivo cerca do traballo. Pero aquí, como ves, todo o mundo anda en bicicletas. Hasta os nenos pequenillos xa empezan, as señoras maiores as ves que levan os cestos da compra. Ainda que chova? Ainda que chova e neve, porque limpian os carriles das bicicletas cando hai neve. E se chove, está a roupa das bicicletas para poñerse. Mónica, vamos coller o metro, ven. Con ese metro vamos a unha estación e logo vamos coller o barco. Como vedes, é todo de ferro, é moi antigo. É a primeira línea que hubo en Hamburgo de metro. Hola, galegos do mundo, willkommen in Hamburg. Ich sah sie irgendwo auf dem Titelblatt. Sie war so gut gebaut, so wie man's gerne hat. Und darunter stand, ich traute meinen Augen kaum. Gewinnen Sie einen Abend mit mir? Na, das wollen wir doch mal sehen, na, das wollen wir doch mal sehen. Ich nahm sie mit nach Haus und schlug die Zeitung auf. Und am Ende müsste ich dann wieder Kreuzworträtsel die ganze Nacht. Mónica, mira lá arriba, o ves? Son os únicos viñedos que hai en Hamburgo. Non me Son digas. privados, pero están protegidos pola policía porque senón todo o mundo roubaba. E hai moi pouco viño, pero dicen que é moi bo. E agora vamos coller o barco, que é un barco bus, vamos ao puente número 3, e a línea do barco 62, que nos leva ao outro lado do Elba. Vale? E non é turístico nin nada, é como un autobús. Teresa, ti como chegas a Hamburgo? Pois eu cheguei a Hamburgo no ano 71. E viñen porque tiña aquí un tío meu que veo a traballar na emigración. E eu quería ir para Londres, pero miña non me deixou. Me dixo que a Londres nada, que a Londres iban a servir. E eu que servir non iba a servir a nadie. Entón acordeirme que tiña un tío en Hamburgo e lle dixen, e me mandou un contrato de traballo. E viñen de modista, Mónica, na miña vida collín unha julla na man. E viñen de modista. E aquí estou, traballei, caseime, teño fillos, tuve en pescadería, logo traballei en grandes almacenes, levei a pescadería, e agora estou retirada. E tes un retiro? Bueno, chéjame, co do meu home me cheja, nos vamos. Dentro de 2 anos marchamos para lá. Ai, sí? Sí, temos pensado en marchar. Meu home é almeriense, e temos casa en Almería, e iremos para Almería. E tamén para a Coruña, ir e ir. As casas esas son unhas casas que ocuparon os hippies fai uns 15 anos, querían tiralas. Entón os hippies as ocuparon e hoxe día están alquiladas e saneadas. Estos son apartamentos privados que os fixeron encima desa casa bella, que eran almacenes dunha fábrica. Abaixo un restaurante e todo arriba son todo de apartamentos privados. Esta é a única playa que ten Hamburgo. Está no sur de Altona, chamase o Filköne, e isto nos Bras, os domingo, ponse a tope. O verán en Hamburgo non é do calendario, eso é como veña. O se estamos no verán, pero igual che chove que fai frío, que temos 16 grados nada máis. Pero cando fai sol e bo tempo, isto é precioso para irse a bañar. O porto de Hamburgo, non sei se o sabedes, é o segundo porto de Europa, despois de Rotterdam. De transportes de contenedores, eso que é un río, que non é agua de mar, pero ten un nivel internacional moi bo. Chamaña Porta do Mundo. Eso, que este é o río Elba, que vai para o Mar do Norte, que sale arriba en Cuxhaven, que é un pueblo mariñeiro moi bonito, pero claro, está aquí a 100 e pico de kilómetros, que é o recorrido que ten o río Elba hasta o norte de todo. Galegos no mundo, willkommen in Hamburg. Sta in fronte a te, sta de fronte a te. Benvidos a Hamburgo. E agora onde estamos, Teresa? Pois mira, vouchos enseñaros a iglesia de San Nicolai, que se destruiu na guerra. É como un monumento conmemorativo para que a xente nunca se olvide do que pode facer unha guerra.
E a están agora poñendo ben, pero a deixan en ruínas, porque esta ciudad quedou co 60%, todo en ruínas, e levantárose. As mulleres foron as que limpiaron todas as pedras que quedaron en ruínas para facer casas novas. Mira, nos tempos que corren, que pensan os alemáns de nós? Pois mira, de nós pensan que somos xente que só servimos para divertirnos, para pasalo ben e tomar o sol, e se non vemos hoxe vamos mañán. Pero claro, es que os alemáns van ao Mediterráneo, ás playas, a todo o turismo. Entonces, o traballador non o conocen. Porque se conoceran o traballador e de onde somos todos traballadores, entonces os alemáns non farían así. O que é o único que conocen, entonces foi o que fai. Ahora vos levar á cervecería máis antigua que hai en Hamburgo. Aquí quedei co meu home e con uns amigos. É a mellor cerveza que hai en todo Hamburgo. Hola, meu amor. Hola. Pepe, como vente para Alemania, Pepe. Bueno, más o menos, sí. Pero es que este Pepe se quedó. Y ya pasan de los 40 años. ¿Y qué tal? Ah, muy bien, llevándolo. Lo llamo bien. ¿Pero tú eres de...? Yo soy de Almería. A única amiga alemana que teño, Elena. Deli, unha amiga que é de Orense. Logo está o home, se chama Leandro. Sí, es que yo soy de Murcia. Bueno. Bueno, pero es una gallega, que soy medio gallego, ¿no? Claudio. Hola, Claudio. É o máis novo do grupo. ¿De dónde es ti? Son de Carballiño, Orense. E aquí temos a Carmen, que é de Mera. De Mera, Coruña. Vivimos ben, traballamos, temos salud, que é o principal, verdad? Es lo principal. E ahora unha boa renda de cerveza que nos vende maravilla. Pues botámoslle un brinde. Un brindis, como un alemán. Pros e moita salud. Veña, ata logo. Adiós, adiós, buen día. Monse deixou Galicia de nena seguindo os seus pais. Leva 17 anos traballando para unha empresa de envíos urxentes e tamén exerce de galega dando clase de baile ás futuras xeracións. Hola, Monse. Hola, Mónica. Son Monse de Vilanova de Arousa e levo 30 anos aquí en Hamburgo e traballo nunha empresa de directora de marketing. Esta empresa onde traballo é unha empresa de mensaxería e se subides arriba enseño vos as oficinas e os compañeros de traballo. Bueno, aquí entramos no departamento de Telefónica, que é onde chaman os clientes para facer os pedidos. En que idioma se fala aquí? Pois obviamente falamos, claro, todos en alemán, porque a maioría do cliente é daqui alemán, pero tamén transportamos para o resto do mundo, quere dicir que, bueno, hai que falar inglés, e eu xa tuve que facer algunha chamadiña en español tamén. Este é o departamento exclusivamente do comunicado entre os clientes e as bicicletas, porque hai moitos clientes que lle poñen moita importancia, Hamburgo é moi verde, que ahora mismo estamos facendo unha promoción porque vamos a ser os primeiros aquí en Hamburgo que vamos sacar unhas bicicletas eléctricas para facer o mínimo consumo de gases na ciudad. Estes dibuxos fixéronos os fillos de nosos dos empleados cando fixemos o aniversario 30 anos. Bueno, aquí representan un pouquiño os logos, como foi cambiando co tempo. Este foi o primeiro, que pintou miña filla, tocando tiña 8 aniños. Mira que ti. Despois pasamos pa este, despois este, e ora este, o actualmente logo que temos. Este é o meu sitio de todos os días, fais agora 17 anos que estou aquí traballando. Cantas horas botas? Bueno, a semana como mínimo 40, o sea, 40 son as que hai que facer. E, bueno, se hai algún traballiño que hai que acabar e hai que quedar unha horiña máis, pois hai que quedala. Pero, bueno, que tamén se algún día lle digo, mira, teño que ir con miña filla a algunha festa ou a algún sitio, tamén non me di nada e tamén podo irme antes. A ver a tua filla, calla. Pois mira, aquí teño, bueno, un montón de fotiños dela de cando era máis pequeniña. E esta é Laura, ahora mismo xa ten 12 anos, aquí estamos os tres, ca miña parella. Ahora mismo está facendo vacacións, sabes ti, está ali en Vilanova de Arousa, ca prima, e eu aquí currando. Vaya por Dios. Pero bueno, imos dar un paseo despois para compensar. Eso. Mira, eso... Este é do conocidísimo Clisco, o boxeador, que é cliente noso tamén. Non me digas. E, bueno, sí, algunhas das cousiñas que teñen que transportar ou recuerdos que lle mandan os amigos pasan por aquí, pola oficina, entonces nosotros aproveitamos e facemos algunha foto para ter de recordo. E que outros clientes tedes? Pois de todo. Clientes moi pequeniños, hasta as empresas, unhas das máis grandes que hai aquí en Hamburgo. Pedidos son sobre 1.500 ao día, o sea que bastantes. E hace pouquiño tuve a Xunta de Galicia tamén como cliente que mandaron unha exposición de fotos do Camiño de Xacobeo, que estuveron por aquí nos museos.
E bueno, e agora están alá, chegaron ben, todo feito correcto. Imos dar unha volta por a Sí, cidade? vou vos enseñar un pouquiño que pa hoxe chega de traballo e vamos facer un recorrido por aí, a ver o que vemos. Onde estamos? Pois ahora mismo aquí no lago Alsta, que da oficina aquí quedame a 4 pasos, como quen di, os días que fai bo, que bueno, non son moitos aquí, pero bueno, aproveito, veñome cun bocata pa aquí e miro un pouquiño o paisaxe, tomo aire, o sol se dá. E aquí este lago en inverno, conxélase todo, a xente ven a patinar, é unha festa enorme cando o deixan libre para patinar. E desde aquí, eso, a vista todo o centro de Hamburgo. Vedes as máis importantes iglesias que están aquí na cidade. Despois, mirando a este lado dali, vemos tamén a torre de televisión, o Radisson Hotel, aquel dali que está ao alto. Cando eu tiña máis ou menos 13 anos por aí, era a zona esta onde viña despois do colexio a veces, porque iba moi cerquiña por aquí. E bueno, cando salíamos un pouco antes, viñamos por aquí a dar unha voltiña. Logo, cando facíamos do deporte, temos feito moitos recorridos por aquí tamén. E bueno, é unha zona que recordo con moito cariño. E por que viñas aquí á escola? A ver, eu crime en Galicia, en Vilanova, estuve con meus abuelos hasta que tuve casi 8 aniños, e logo pois xa me trouxeron para aquí, para xunto meus pais, donde me crín. E nada, o sea, como dito, xa levo aquí 30 anos. E que tal foi ese cambio? A ver, o cambio ao principio bastante duro, porque, home, chegas a un país desconocido, non tes amigos, non falas con nadie, non entendes, vas ao colexio, non entendes ni os compañeros, ni a profesora, e faise duro. E agora que te sentes? Alemana? No. Galega? No, por moitos anos que leva aquí, eu creo que galeguiña quedarei sempre, e española tamén, moi orgullosa. Levo aquí un grupo de baile galego, que estamos nun centro galego, e desde, bueno, fai non sei cantos anos, a casi tantos como os que levo aquí, estou ali de monitora, e fai moita ilusión, inda que sea pouquiño, pero ir por aí presentando un pouquiño a cultura galega. E agora vamos indo para esa dirección que é alá onde queda o Concello de Hamburgo, e mirar un pouquiño por ali a plazoleta, que queda moi bonita tamén. Que bonito o concello, eh? Sí, sinceramente que é unha preciosidade. Aquí está, vese moi bonito, vese o tellado verde, que é típico cobre, bueno, cos anos vais poñendo cada vez máis oscuro. Pero bueno, que aquí, sinceramente, nós non temos que vir a nada. Cada distrito hai un pequeno oficina onde pa papeleo de ayuntamiento, pa que faga falta, vai salir. Vedes tamén a rúa Jungfernstieg, que foi a primeira carretera ou rúa que se asfaltou no ano 1838. O nombre que ten, Jungfernstieg, é porque daquela as familias traían as mozas a pasear por aquí, as que estaban solteiras, para ver se encontraban mozo. E que tal son os mozos alemáns? Eu teño un alemán, ou sei que non che podo dicir cousa mala, pero bueno, son máis rubios que os españoles normalmente, quizás non sean tan festeiros, pero que son moi majos e respetan moito as mulleres, e lévanse moi ben. Ti non tes queixa? Eu non teño queixa ninguna, estou de maravilla. E que hai aquí na Praza do Concello? Pois a ver, agora estes días están celebrando aquí unha feira de viño, que, bueno, Alemania é moi típica pa cerveza, como sabedes, pero que, bueno, tamén hai viño. Non nos vamos comparar co Albariño de Cambados, ni ca festa da lá, pero, bueno, que está moi ben. E agora deixo vos quedades por aquí a dar un recorrido, mirar a zona, e vémonos á noite. Veña, hasta logo. Galegos do mundo, benvido a Hamburgo. Silbern klingt und springt die Heuer, holzbehlig das feine Os. Heute da ist mir nicht zu teuer, morgen geht ja die Reise los. Langsam bummel ich ganz alleine, die Reeperbahn nach der Freiheit rauf. Treffe ich eine blonde, recht feine, die gabel ich mir auf. Vamos
Monse. Hola, Mónica, Que tal? Que é esta preciosidade? Pois mira, iba vos decir que non podedes estar en Hamburgo sin haber visto isto. Este é o conocidísimo parque Plante non Plomen, que traducido significa plantas e flores, e fan todos os brans estes espectáculos de luces con música. E bueno, está sempre chulísimo, e moita xente que vai ben vir aquí isto todos os brans. Bueno, Mónica, despídome, foi un placer. Igualmente. Quédome aquí mirando este espectáculo e mando un biquiño a toda a familia e amigos de Galicia. Hasta pronto, chao, hasta outra. Fernando Fontenla é un apaixonado dos coches e atopou un traballo que lle permite gozar deles. Pola súa man pasan a diario modelos de luxo dos moitos millonarios que hai en Hamburgo. Hola, Fernando. Hola, Mónica. Son Fernando, de Santiago de Compostela. Levo aquí 13 anos e son técnico de estética de vehículos. Pois se trata de todo o que ten que ver ca estética do vehículo, xa sexan apolladuras ou estragos no material. Por exemplo, coiro tamén arreglamos, a pintura. Os que te estean vendo poderán decir que o chapa pintura de toda a vida. En que se diferencia o que facedes? Pois se diferencia que o chapa pintura pinta a parte inteira do coche. O chapa pintura colla a porta, quita os cristales, quitalle todo as gomas. Entonces, nunha cabina de pintura, píntase, e xa está, a cosa inteira. Nos que facemos, pintamos un trozo solo, o sea, un cacho do que está, por así decirlo, dañado. E o arte de toda a historia significa, o sea, é que non vexas a diferencia, donde está o que recén pintado e o bello. Nos temos uns precios moi asequibles, o sea, calquera pode vir aquí, o sea, se xa un Porsche ou un Fiat Panda. E, por exemplo, unha abolladura aquí, nesta porta, canto me pode custar? Entre 80 e 90 euros. Non máis? Sí. Pois ese pintamos ya a defensa traseira, está secando o que é a laca. Co proceso que nos utilizamos, aceleramos o que é a pintura inteira, non é así? Cando fan un chapista, un pintor chapista, pois tarda horas hasta que se seca todo. Nos utilizamos con técnicas especiales, pinturas especiales, lacas especiales. Que non me vas decir? No, por supuesto que no, porque é segredo de empresa. Podémoslo facer en cuestión nunha hora, hora e media. E ti canto levas aquí? Pois 13 anos. Carai, Sí, chégalle. Estás contento? Sí, contento, sí. Mientras esté rodeado destes coches, estou contento, sí. Bueno, enséñanos a cidade despois. Deixamos de traballar. Claro. Veña. Hasta logo. Hasta logo. Hola, Fernando. Hola, Mónica, ¿qué tal? Que tal o chollo? Tirando. Quedou ben o coche? Quedou precioso, como tiene que quedar. Bueno, quen era? Pois mira, presento a miña moza, Monse. Hola, Monse, que tal? Encantada. Que faz aquí? Pois estamos tomando aquí unhas cerveciñas no Alsta, que fan unha festa da Dukestein. E ti que faz en concreto en Hamburgo? Eu viñen detrás deste. Aí quería chegar eu. Bueno, traballo nun almacén do máis grande de Europa que reparte toda a mercancía para os duty free de casi toda Europa no departamento de bebidas alcohólicas poñéndolles en diferentes idiomas a etiqueta de que é duty free. Moi ben, estás contenta aquí? Sí, de momento sí. Aquí, claro, con esta festa, aquí hai cerveza por todas partes, non hai queixa. Hombre, claro. É que hai postos de todo o Sí, mundo? aquí de todo el mundo, o sea, hay postos así donde puedes ver, por ejemplo, comida africana, comida jamaicana, comida hindú, comida española, comida portuguesa, de todo un poco.
Pois estamos xusto no Miren Alsta, a parte pequena do lago. Bueno, todo o que hai ao redor de aquí, pois de cartos, por así decirlo, né? Así están as mellores tendas, os hoteles máis de máis calidade, os máis caros. Por aquí pasearán os coches os teus clientes? Todos os días, seguramente. Moito seguro que viven tamén por aquí cerca. Sí, aquí cada 5 segundos pues pasa un dos mellores coches do mercado, por así decirlo. Ahora vamos a ver un Ferrari 430. O escoitado o motor, disfrutade. Mira, una limusina. Ah, y este, por ejemplo, un SLK, un coche baratillo, los normales. Ahí te va otro turbo, 991. Como veis, por aquí hay muchos de los clientes de esta zona tan cara, que, bueno, es la más cara de Hamburgo. De aquí nos vamos a otro sitio, algo diferente. Galegos no mundo, un abrazo y un beso muy fuerte. Yo sé que tenéis mucha lluvia, pero aquí os ganamos con la lluvia. Y me están saliendo ya champiñones y robellones y setas en la cabeza de tanta lluvia. Llegamos a Carolinviertel. Esto foi nos anos 40, así unha zona de obreros, porque había unha fábrica de carbón que chamaban a Carolina, o sea, de Carolín. Se foi cambiando ao paso do tempo. Así, nos anos 80, por exemplo, era unha zona de hippies, de ese estilo así, e ahora mismo pues, é un barrio cool, por así decirlo. Hai unha zona alternativa, hai de todo, hai desde bares hasta galerías de arte, todo. E como vos coñecestes? Vos coñecer, xa nos conocemos moitos anos, naquela cando éramos xóvenes, por así decirlo. Ela traballaba de camareira xusto nun bar que estaba enfrente da miña casa. Despois nos perdimos de vista durante 10 anos, porque me vim para Alemania, ela estivo no outro lado e tal. Por cosa do destino nos encontramos nunha discoteca un día así e así foi. E aí fixestes vos tiling? Sí, porque cando éramos rapaces, eu son 3 anos máis bella que el, eu vía como a un neno. Pero 10 anos despois, de repente, vino e xa era un home. Madurou. Sí, bastante. E aquí estamos. Du hast meinen Po gekrönt und jetzt bist du so verpönt. Ich mach Schluss mit dir und der nervigsten Frage von allen. Wie tief kann eine Jeans noch sinken, ohne zu fallen? Wie tief kann eine Jeans noch sinken, ohne zu fallen? Pues ahora mismo estamos aquí na Plaza dos Beatles, na calle chamada Ribaban. Por así decirlo, a zona de marcha concentrada aquí en Hamburgo. Aquí puedes encontrar de todo, desde sexo hasta casinos, hasta teatros, óperas, todo na mesma calle, por así decirlo. Está dedicado aos Beatles porque en 1960 fixeron aquí o primeiro concerto fora de Inglaterra e depois pasaron un tempo largo aquí en Hamburgo. Así. John Lennon dixo unha vez, así, eu medrei en Liverpool, pero madurei en Hamburgo, así. E vos saídes moito? Home, moito non se pode dicir moito, porque a verdade é que salir aquí en Hamburgo é bastante caro, tirache moito da carteira, pero bueno, unha vez ao mes polo menos, sí. Ambiente hai sempre, todos os fines de semana. Bueno, pues esto fue todo aquí en Hamburgo. Espero que vos gustase, que veñades otra vez. Hasta luego. Quedamos con Ricardo Martínez no mercado de peixe de Hamburgo, un sitio onde se xunta a xente que volve de festa cos que van facer a compra. Todo un espectáculo que ocorre cada domingo na cidade. Bos días, Ricardo. Hola, Mónica, bos días. Benvidos a Hamburgo. Son Ricardo de Muros, levo 7 anos en Hamburgo e traballo nunha empresa de importación de produtos ibéricos. Pois estamos no Fischmarkt, que é o, digamos, un mercadillo xigante. Son as 7 da mañán e temos aquí, como podedes ver, xa cheo de xente maior que ven cos netos a pasear, a comprar flores, peixe, roupa, digamos que isto é un mercado do máis variopinto.
E o bonito desta situación é que tamén se xunta ca xente que ven de festa. Estamos aquí ao lado dunha zona moi importante de festa, Reeperbahn, e a xente baixa para aquí e concéntrase todo, as familias, turistas, xente que está de festa. Este edificio que é? Este edificio era a antiga lonxa e hoxe en día é un edificio onde se celebran eventos de todo tipo. Ahora mismo, supoño que estarán tocando música en directo e vamos a ir a ter unha festa tremenda aí adentro. Ambientazo tremendo, hai os grupos típicos que teñen música dos 80, despois sonará algunha canción típica alemana tamén. E aquí, temos aquí arriba, que é moi curioso, a primeira vez que viñamos aquí de visita vin ca miña cuñada que é arquitecto, e di, pero como poden quentar isto en inverno? E quedamos mirando para o teito, e teñen os quentadores que hai nas granxas de polos, esas máquinas aí encéndese, a min pareceme increíble aquí ao lado do río co frío que fai, pero quentan de maravilla. E ao sair vemos aquí a xente que está un pouco tomando o aire fresco despois dunha noite longa, sentados aquí no río cunhas vistas maravillosas. E bueno, xa non é o primeiro nin será o último que vai tanto de pé como a co coche que van a acabar o fondo do río, que vamos, algo que coñecemos tamén da nosa costa galega, non? Non é lo que guiara vai, hermano. E ti que? Que regalan o peixe aí ou que? Sí, bueno, este é un dos personaxes moi típicos aquí desta zona do mercado, hai moitos de estos, e sobre todo cando vai chegando a última hora van amontoando aí todo o que lle queda, e veña por 20 euros, e tamén che dou isto, e ahora por veña 5 euros máis, e van metendo aí na cesta. Estes alemáns que tamén lle gusta bastante de levar a cousa gratis, empezanse a pelotonar e a última hora están aquí todos como cans aí para coller a cesta máis gorda. Ricardo, e ti como chegas a Hamburgo? Eu estudiei traducción en Vigo, traducción e interpretación. Cando estaba nos últimos anos da carreira, fixen o Erasmus, a beca esta de intercambio, e cando estaba ali vin un par de veces a visitar a cidade, que todo o mundo me falara moi ben, que era moi bonita e iso, e vin a vela e dixen, pois mira, cando acabe, para facer o proxecto de licenciatura, pois veñome aquí para practicar un pouco o idioma, vivir un pouco o que era a vida en Alemanha en persoa, e bueno, aquí acabei, xa van 7 anos. E que tal o idioma? O idioma, a verdade é que, bueno, podía ser bastante mellor. Eu sempre digo que se fose en Inglaterra agora sería bilingüe perfecto, pero eu no traballo teño moito que ver con España, con proveedores españoles, con clientes españoles e portugueses, entón a verdade é que non é que fale 24 horas alemán, pero vai ben, non hai queixa. Mira, e aquela obra a medio rematar dali que... Sí, eso é un tema moi curioso, eso é a Elbphilharmonie, que se supón que vai ser o símbolo da cidade, que é unha obra faraónica, que vai ter non sei cantas salas de concertos, unha praza pública no piso 20 non sei que, plazas de parking, pero bueno, en principio estaba proxectado que se acabase en 2010, dende 2006 máis ou menos, e as últimas estimacións van polo 2015, e de 100 millóns que ia costar van por 500 ou 600, que tamén lle chega aos alemáns, non? Pero aquí tamén pasan esas cousas, Sí, sí, se cadra non tanto e non se sabe tanto, pero sí, estes alemáns tamén teñen os problemas que temos todos na nosa casa, sí. E vaya barco hai aquí. Sí, é o San Diego, é un barco que nos anos 60, máis ou menos, facía a ruta con Sudamérica, despois pasou a mans dunha naviera española, despois a outra máis, e ao final comprou no estado de Hamburgo, é un dos museos máis visitados da cidade. E falando de barcos grandes, ali ao fondo podedes ver o Queen Elizabeth, que é un dos cruceiros máis coñecidos que andan hoxe en día navegando polo mundo. E un pouco máis adiante temos tamén o Queen Mary II, que xusto coincide que hoxe están os dous irmáns aquí xuntos no porto de Hamburgo por primeira vez. E se vos parece, vamos un pouco máis adiante a ver o Queen Mary II. Aquí tendes o Queen Mary II, o irmán maior do Queen Elizabeth que vimos antes. É un pouquiño máis grande que o barco que ten meu pai para ir aos pulpos, pero bueno, é
É unha expectación sempre que ven a cidade, como vedes, enchese de xente. A cidade organiza unha festa para que as persoas veñan aquí teñan algo que comer, de beber. Un espectáculo, non hai máis que velo. E ti vas moito a casa? Sí, eu procuro ir polo menos unha vez ao ano, no verán, a visitar a familia, os meus pais, os amigos, e a disfrutar un pouco tamén do ambiente familiar que coñecedes de Galicia, non? Que aquí, aínda que teña xente aquí, non é o mesmo, claro. Algo que botes de menos? Sí, claro, os amigos, a familia, por suposto, a miña terra. A comida, bueno, bota de menos tamén, pero dentro do malo, como vos vou a ensinar agora, eu traballo nunha empresa que importamos produtos de alimentación españois, sempre teño algo, sempre hai algo que comer. Vou vos ensinar, se vos parece, levo vos o sitio onde traballo, aí podedelo ver. Galegos no mundo, willkommen in Hamburg! Der Kollege kommt gleich mit den Gästen, ja? Und dann können Sie... Alles klar. Vielen Dank. Os clientes que son todos alemáns? A maioría sí. A maioría son clientes alemáns que coñecen España, pues de restauración ou de vacacións ou de alguén lle recomendou vir aquí. E temos a clientela que lle chaman étnica, que son españois, portugueses que levan xa vivindo a maioría uns anos. Ou, por exemplo, moita xente nova que traballa en Airbus ou nos hosteleiros que están de un lado para outro, tamén veñen aquí a buscar o que coñecen, o seu viño, as súas cousas que coñecen de sempre. Temos unha variedade moi grande en produtos españois, portugueses tamén, diríamos ibéricos, viños, temos moitos produtos de alimentación, incluso temos as cazuelas, paelleras. E aquí é onde mesturo eu as miñas dúas paixóns, que é o viño e os idiomas. Este é o meu mundo. É unha empresa, de feito, son, digamos, o que se encarga un pouco de aconsellar a restaurantes a hora de facer a carta de viños, a supermercados, clientes grandes, hotéis, digamos que este é o meu mundo, non? Que viño galego tes? Home, pois temos os que se venden moito aquí son os albariños. Tamén vendemos moi ben os ribeiros. Non, de feito, desde que estou na empresa, pois procuro tamén un pouco darle aquí un pouco de un empuxón aos produtos galegos, non? Dos que son un fan, por suposto, como non pode ser de outra maneira, non? O queixo nacional de Galicia, que é o Tetilla. Temos tamén o queixo San Simón afumado, que agora mesmo está agotado, non sabía que viñades, senón tería todo aquí un pouco máis preparado. Temos tamén pementos de Padrón, temos a cerveza nacional de Galicia. Eles van alá nun cruceiro, baixan a Coruña, proban a Estrella e chegan aquí. Eu quero a cerveza que tomei ali porque me recorda as vacacións e non sei que, non? Entón, mira, sí. Para que vexades, non? Que... Moi ben, pois nada, pois deixámoste traballando. Moi ben, pois igualmente, pois que vos vaya ben, vou traballar un pouco entón. Veña, chao. David Otero é do Grove e coñeceu na Toxa unha rapaza filla de emigrantes en Hamburgo. Como non atopou traballo de químico, decidiu coller as maletas, aprender o idioma e ver de buscar un futuro en Alemanha. Hola, David. Hola, Mónica. Hola, son David, son do Grove, levo ano e medio en Hamburgo e son químico. Isto que é, David? Pois mira, este é o símbolo de Hamburgo, é o aguador que repartía auga para agua potable para todas as casas de Hamburgo, non? Estamos ao pé da igrexa de Michaelis, que é unha igrexa protestante do século XVII. Veñen moitos turistas, Mira, moitísimos, aquí prácticamente son todos turistas. Vouche presentar a miña moza. Chaman Raquel. Hola, Raquel. Mónica. Bueno, pois imos ver se podemos entrar na igrexa. Eu penso que sí, non creo problema. Aquí hai xente todos os días do ano, está todo sempre cheo de xente. E fan sempre concertos tamén de música. Música sempre o órgano. Este é un dos órganos máis representativos de Hamburgo. Aparte, toda a igrexa, porque é alucinante, que está toda pois bañada, parece que en ouro, ¿no? Aí tendes o Cristo. E casi non hai ninguna imaxe, como protestantes que son, non hai ninguna imaxe de santos, nin de vírgenes, nin de ningún tipo. Aquí estamos nun patio, ¿no? Con unhas casas antigas que se construíron no ano 70. Hamburgo foi bombardeada, non? Despois da guerra. Reconstruíron as casas exactamente igual a como estaban antes. Xa vedes que son moi parecidas todas, non? Tuveron gusto reconstruindo. Sí, sobre todo fixeronas igual de como estaban antes.
Bueno, este era o típico que encontraron nos anos 60. E ti que te atopaches? Bueno, xa me atopei un Hamburgo comercial, digamos o Hamburgo do diñeiro, non? Estás adaptado? Estou intentando adaptarme. Nunca se adapta un de todo, pois sempre ten morriña da casa, pero, bueno, hai que ir tirando, non? Kuddeldaddeldu kommt von der Reise, Kuddeldaddeldu jumpt an Land, Kuddeldaddeldu piekt fein in Schale, Kuddeldaddeldu ist braun gebrannt. Ahora estamos chegando ao restaurante onde eu traballo coa miña muller, xa que de químico non atopo traballo. De momento... Pero bueno, todo se andará. Cando teña nivel 2 de alemán seguro que vou poder optar. E bueno, vamos a entrar a tomar unha cerveciña e conocer a xente que hai, verdad? Claro. Este é o restaurante dos meus pais e os presento o meu pai Antonio e a miña nai María. Hola, Antonio. Hola, boas tardes. Que tal? Encantada. Moi ben, que tal? E María, que tal? A ver, que a ti dou un bicho, que te chego. Eu son da parroquia de Loureda do Ayuntamento de Arteixo. E ti, María? Eu son de Moaña, da parroquia de Moaña. Estou en Hamburgo desde o 62. O 16 de xaneiro do 62. Acordaste como se fose hoxe? Como se fose, co número 165 que nos puxaron a espalda ao chegar a Colonia, como se fóramos para o matadeiro. Pero despois tratáronnos ben? Sempre, teño que dicir que sí. Viñen pon a mina de minerales químicos, cando me deron o contrato, dixeronme que viña pon a fábrica de sal de frutas. E resulta que o pueblo se chamaba Salsefur. E por eso foi a confusión do que me dou o contrato, que dixo que vas pon a fábrica de sal de frutas, unha maravilla. O que era unha mina de minerales químicos para a terra, eso, non? No ano 69 establecín pola miña conta, empecé a traballar na gastronomía xa pola miña conta. E cantos restaurantes tes? Ahora mesmo temos 4, pero tuvemos 7. Carai. Mira, hai máis galegos no restaurante? Pois claro, case a plantilla non toda, pero parte dela é galega, non? O encargado nacido en Monte Alto, na Coruña. Hola, buenas. O que pasa que ahora xa é medio cuadrado porque se criou aquí. Pues el corazón gallego y trabajos muy alemán. E vas moita a Coruña o que? Vas moita a Coruña? Ahora últimamente no, pero la última estuve hace 4 años, hace 5 años casi. Como te chamas? Víctor. Juan, ¿dónde es? De quen é o morrazo? E canto le vas aquí? Poquinho, 2 meses. E que tal? Que se parece ao alemán? Complicado, pero bueno, pouco a pouco. Como dicimos os galegos, malo será. Malo será. Xa sabes os nombres dos ingredientes, polo menos? Mais ou menos. Pouco a pouco hai que colléndolle o tranquilo. De onde es, Gabriel? De La Coruña, de Mera. De Mera? Sí. Canto le vas aquí? Pois 1 ano, máis ou menos. Adaptaste ben? Sí. Sí? Fenomenal. No, Emigrar ahora? para nada. Antonio, e o último empregado que tes, que tal se Pois porta? mira, moi ben, o empregado non é empregado, que é o querindaino da miña filla, dito ben falado, como digo os galegos, non? E traduce eso para quen non sepa que, a ver. Pois mira, para que sepas que queres dicir que é o noivo da miña filla, que en este caso sería na vida moderna, como están casados modernos, pero para mí sería o querindaino da miña filla, non? Bueno, pois que teñades todos moita sorte, vos vaya moi ben, e foi un placer. Igual, adiós. Hasta máis ben. Altona é un distrito de Hamburgo do tamaño da cidade de Vigo e ali vive e traballa precisamente unha viguesa, Alba Gómez, unha deseñadora gráfica que chegou a Alemaña cunha bolsa de estudos e xa leva máis de 3 anos integrada na vida do seu barrio. Hola, Alba. Hola, Mónica, ¿cómo estás? Hola, chámame Alba, son de Vigo, son diseñadora gráfica e levo aquí en Hamburgo 3 anos e medio. Estamos no barrio de Altona, en Hamburgo. Esta zona de aquí chamase o Balcón de Altona, no que, como podedes ver, temos unha vista maravillosa do que é o Porto, unha vista industrial. Bueno, Altona é un distrito da cidade de Hamburgo. Parece Vigo, es? Sí, é moi similar a Vigo. A min, ás veces, cando teño un pouco de morriña, veño aquí, observo Porto, temos tamén a Ponte de Rande, por alá, se podría dicir. Toralla, vamos, deixa fluir a imaginación. Pero botas moito de menos Vigo?
Ás veces sí, como todo galego. Canto levas aquí? En Hamburgo levo 3 anos e medio. No, en Alemania, perdón. E por que viñeches a Alemania? Viñen por unha beca para facer unhas prácticas, se gustoume o país e decidín quedarme. E vives neste barrio? Sí, vivo na Altona. Pois imos coñecelo. Imos coñecelo, imos alá. Aquí temos o Concello de Altona. É un distrito que forma parte da cidade de Hamburgo, pero co seu concello independente. Antigamente, pois, Altona formou parte do que é Dinamarca. Isto foi nos séculos XVII ata o XIX. Logo foi unha cidade independente pertenecente ao estado de Schleswig-Holstein. E despois da Segunda Guerra Mundial comenzou a formar parte do que é Hamburgo. Bueno, aquí estamos nun dos parques de Hamburgo, que é unha característica moi boa desta cidade, que está chea de árbores por todos lados. Temos unha fonte que podería ser pois como a Plaza de España, de Vigo. Non vas alá moito ou que? Vou de vez en cando. Pero bueno, botase de menos ás veces. Que botas de menos, a ver? O que máis boto de menos eu creo que é o mar. E o clima, todo gallego está acostumbrado a estas cousas de un clima cambiante, pero de todas formas aquí non se pode predecir as cousas porque a predicción sempre está mal, nunca acierta. Estamos en el centro de Altona, podes dicirse. Esta é a estación central de Altona, estación de tren, tanto de tren como de metro. E aquí pois temos a zona de tendas, centros comerciais, lugares de comidas, onde veña a xente a facer a pausa a hora de comer. E, bueno, isto é unha parte de Altona. Pois agora estamos nunha das miñas zonas favoritas de Altona. O barrio é Ottensen, en realidade, que forma parte de Altona. Eu traballo aquí nesta esquiniña e normalmente cando salgo de traballar vou tomar unha cerveciña aquí cos meus amigos ou no Family Neck. En que traballas? Traballo de diseñadora gráfica para unha empresa de xogos, entretenimiento online e o que fago basicamente son os banners e gráficos para a páxina web. E aquí neste barrio que xente vive? Pois é un barrio moi multicultural, hai restaurantes, xente de todos os lados do mundo, de Turquía, de Portugal, de España, de Italia, de Sudamérica, de todos os lados. De Galicia. De Galicia, moitos. Bueno, é o bonito que ten o barrio, que hai xente de todas partes e hai un bo entendemento entre todos, non? Temos aquí as nosas frutiñas, a esta tenda veño moito tamén. Xa te coñecen? Sí, xa me coñecen, porque eles tamén deixan fruta na miña empresa. Aquí temos un dos edificios máis emblemáticos de Hamburgo, que é o Fabrik. Isto antigamente era unha fábrica de maquinaria industrial, a cal foi reconvertida nos anos 70 nun centro cultural, o cal foi un dos máis importantes de aquí de Hamburgo. Pois fanse eventos de música, teatro, mercadillos, e bueno, xa que seguimos co tema da cultura, vou ir pa casa que teño que preparar musiquiña, que hoy pincho nun bar aquí al lado de News Bar. ¡Hasta logo! De mi hogar me invade la morriña. Carliños, ponme unha estrellita, por favor. Él é Carlos, o meu compañero de piso. Carlos tamén é de Vigo. Placer. Que tal se vive aquí en Hamburgo? Se vive ben, eu de momento costame un poquinho encontrar traballo, porque pensaba que en inglés podía encontrar un traballo ben, pero bueno, non é como eu pensaba. Pero bueno, de momento teño este traballo, estou contento e vou seguir intentando encontrar un traballo no meu, nunha oficina, recursos humanos, financiero, non sei. Con moita sorte, Moitísimas gracias. E ti, a ver, que é, a DJ do barrio? Pois, bueno, ás veces veño aquí cando me chaman os meus amigos e veño poñer un pouco de música, pero é algo que é como hobby, non é algo que me dedico profesionalmente. Entón, vamos a bailar un pouquiño. Gallegos en el mundo, bienvenido a Hamburgo. Un saúdo para toda Galicia, a miña familia, a miña xente. Quero vos. O sea, cheguei en autobús. En autobús? É logo, en autobús. Desde Santiago? Desde Santiago, ainda me deu cu hoxe.
As meigas, as meigas. Meiga, moi meiga. Galegos no mundo, benvidos a Hamburgo.